Continuamos neste Vigo a debate, e se antes tratamos a vivenda, agora imos coa sanidade, porque moita xente se estivo enferma durante as últimas datas, pois viu que hubo un aumento importante de contagios, que isto se traducía unha presión asistencial moi alta, tal e como se viu tanto nos PACs como nas urxencias, hubo protestas dos médicos, tamén aquí dentro do Concello, dentro Sergas defendendo que, bueno, que isto era normal porque estamos vivindo nesta época do ano, en fin, que é un tema que tamén moi importante para a sociedade. Tócalle comenzar a Carmela Venega. Bueno, é normal que a Xunta non este nunca preparado para o pico de gripe, que ademais, bueno, os vigueses e as viguesas van a decir que é algo extraordinario. Nunca hai gripe, Bueno, como podedes entender, en modo ironía, todos os anos temos un pico de gripe e todos os anos vemos como a Consellería fala do pico de gripe como se fora algo excepcional. E non é excepcional. Todos os anos hai un pico de gripe. E nunca a Consellería está preparada e ten os protocolos preparados para ese momento. O que está claro é que temos unha Consellería e un goberno do Partido Popular con unha total falta de previsión. E iso o que fai é que, bueno, pois sí, o que pasou e o que está a pasar, porque parece que estemos falando algo que temos as urxencias colapsadas, centos de pacientes amoreados durante días nos corredores porque non hai camas disponibles, porque, tal como te explican os profesionais, cando xa o amoreamento é moito, entón abrimos un tramo máis de camas, ampliamos o número de camas, pero ata que a xente non leva aí unhas cuantas horas xa tirada no corredor, pa que? Entón, o que non podemos decir é que isto é algo excepcional, porque non é certo. Non é excepcional porque é algo que pasa todos os anos e non é excepcional porque, ademais, non é un problema de urxencias, é un problema estructural, é un problema da falta dos recortes continuados e da política de privatización do Partido Popular. E iso temos que ter claro. Onte mismo, creo recordar, antes de onte leí unha noticia na que decía que, non recordo o porcentaxe, pero a maioría das persoas que acuden a urxencias van por patoloxías pouco graves, leves, catarros, gripes, etc. E por que acude a xente a urxencias por unha simple gripe? Bueno, pois porque o seu médico de cabeceira, o seu médico de familia, tarda 2, 3 semanas en ter unha cita para atendelo. Aquí o que quero decir con isto é que o problema da sanidade pasa pola saturación e polo abandono que temos na sanidade. Temos unha atención primaria colapsada, como dixen, con esperas de 2 e 3 semanas. E podemos ir á miña aplicación ou a de calquera dos que estamos aquí. Eu onte comprobaba, a miña médica ten a primeira cita para dentro de 2 semanas e media. Entón, non é algo que poidamos que sea subxetivo, non, é algo obxectivo que pode comprobar calquera. Temos un persoal sanitario agotado físicamente e mentalmente pola sobrecarga. Entón, claramente non podemos falar de que temos un problema con urxencias, porque non temos un problema con urxencias. Temos un problema co sistema sanitario galego, que non está querendo afrontar o goberno do Partido Popular. E temos un presidente que o BNG pediu onte a súa comparecencia no pleno da próxima semana e dixo que non vai a ir a ese pleno a dar explicacións sobre o colapso dos servicios de urxencias, sobre a atención sanitaria no noso país, ou se vai a tomar algunha medida para cambiar esta situación. Por qué? Pois non, porque a política de demolición, de voadura do sistema sanitario ten unha dirección clara para o Partido Popular, é a privatización. E iso vese precisamente no incremento de galegas e galegos que cada vez contratan un servicio privado. Termine, por favor. Entón, claramente, non podemos falar só de un problema nas urxencias, porque non se trata, como así quere facer ver o Partido Popular, que é un problema que só das urxencias, sino que é un problema da voadura controlada, do abandono e da política de privatización do Partido Popular da sanidade pública. Elena, PSDG. Bueno, eu en primeiro lugar quero agradecer a todos e a todas as profesionales do Servicio Público de Sanidade
o esforzo que están facendo por dar resposta a xente que vai enferma, que pide unha atención e que teñen que facer, teñen que solucionar eles os problemas cando a Xunta de Galicia non lle dá respostas ás necesidades que teñen. E isto, efectivamente, aquí hai dous aspectos. Primeiro, un problema ideolóxico por parte do Partido Popular, por parte da Xunta de Galicia, que non defende a sanidade pública, que ten unha tendencia á defensa da sanidade privada, e, por outra parte, un problema con esta cidade, que a cidade de Vigo. Vigo leva moitísimos anos cunha insuficiencia de medios materiales, cunha insuficiencia de medios incluso de infraestructuras e que a Xunta de Galicia está a desatender, podemos decir incluso de unha forma neglixente. Pero é certo que todo este problema de urxencia se presentou en Galicia a nivel prácticamente de todas as áreas sanitarias e isto pon de manifesto de que efectivamente non é un problema coyuntural porque tiñamos gripe. Este é un problema estructural porque arranca de problemas anteriores que están sin resolver e no momento que é como un vaso, se está cheo, se lle botamos unha gotiña máis, pois reborda, e esa gotiña non é a culpa, pois a gripe non é a culpa desta presión sobre urxencias, nin esta saturación por urxencias. Cal é o problema? O problema arranca nos centros de saúde. O problema arranca que se un vai a pedir unha cita, tardan o millor, pois no millor dos casos, unha semana, pero de media podemos falar en Vigo entre 10 e 15 días para estar atendidos. Todo o mundo pode atender que se ten algo, non pode estar 10-15 días sin atender. Como consecuencia, pode ir ao PAC, o Centro de Atención Continuada de Urxencias, pero ese PAC está tamén sobresaturado, está sin profesionales para poder atender a xente e automáticamente, que fai a xente? Ten dúas opcións. Exclusivamente dúas opcións. Si ten cuartos, se vai a un médico privado e se non ten cuartos, ou decide, inda que teña cuartos, continuar ca atención pública, se ten que ir absolutamente a unha atención de urxencia hospitalaria e iso é o que fai que en un momento determinado urxencias colapse. Polo tanto, temos que pedirlle á Xunta de Galicia que solucione dunha vez o problema da sanidade. E aquí podemos falar de miles de casos que vivimos nesta cidade. Recordamos os radiólogos que se tiveron que pôr en folga porque simplemente pedían poder facer máis guardias para non ter a xente e tal. Falamos do Nicolás Peña. Todo o mundo sabía que cando se abrira Olimpia Valencia pechaba o que era o centro de López Mora, pero que ahora pecha tamén o Nicolás Peña. Xa temos outro problema aí. Falamos de que non se vai a contratar ningunha sola persona nun novo centro que se abre agora. Bueno, pois o Olimpia Valencia vai solucionar os problemas de Vigo? Non. O que vai a facer vai empeorar absolutamente os problemas que temos. Polo tanto, ou arrancamos do principio, ou solucionamos os problemas de primaria, solucionamos, por suposto, os problemas que temos no PAC e botamos unha man, que eu non quero decir que non se necesite máis personal nin máis medios en urxencias que tamén o necesitan. Non, por favor, que non se me entenda mal. Se necesita absolutamente en toda a cadea, pero hai que arrancar do principio para poder solucionar os problemas. Senón, bueno, pois estaremos nunha situación que cada vez teremos máis listas de espera, cada vez teremos os profesionales máis desesperados, porque, si remato xa, porque os pobres dan todo o que teñen de sí para poder atendernos, pero non se lle pode presionar nin saturar máis. Patricia, Pepe. Grazas. A sanidade, frente ao que di a oposición, o BNG e o PSOE, é unha prioridade para a Xunta de Galicia. É tal prioridade que representa o 70% do orzamento da Xunta de Galicia. Este ano 26, a Xunta de Galicia ten 14.000 millóns de euros de orzamento e case 6.000 millóns de euros van destinados á sanidade. Eso é un dato, é unha realidade. Pero o caso que preto do 20% desos 6.000 millóns de euros destínanse á área sanitaria de Vigo.
máis de 1.000 millóns de euros. Que pasa? Que na sanidade, de cada 10 euros, 7 euros van destinados a persoal e medicamentos. Eu estou en desacordo tamén nun dato que se dixo aquí. Non un problema de medios, é un problema de médicos, de cantidade de médicos, non de medios, porque Vigo conta cos mellores equipamentos en materia sanitaria nestes momentos, moi innovadores, equipamentos punteiros. E iso non pode negarse. E digo que un problema de médicos porque prefiro deixalo para a segunda ronda porque temos o MIR á volta da esquina, vaise celebrar este sábado, e o deixarei para a seguinte ronda porque si quero determe en que está a facer a Xunta en materia sanitaria en Vigo. Claro que hai investimentos estruturais en Vigo para este ano 2026. Saben ben que o Centro de Saúde de Bouzas xa está en funcionamento, o Centro Integral de Saúde de Olimpia, que leva un investimento na obra de 15 millóns de euros e que ademais vai estar dotado de preto de 2 millóns de euros adicionais para equipación. E claro que sustitúo o antigo centro de López Mora, vai estar ubicado no antigo centro de Facenda na Rúa Lalín, preto da Rúa Lalín. E claro que hai que xestionar o cambio. Os cambios son difíciles de xestionar e somos moitas veces as mesmas persoas reacias a cambiar, non? Pero imos cambiar para un centro mellor, con maior confort, un centro accesible, un centro con melloras en equipación. Ademais, amplía a carteira frente á área soamente de atención primaria. Vai ter farmacia, fisioterapia, odontoloxía. Iso é o que representa este novo centro Olimpia Valencia. Ademais, a Xunta dota con 2 millóns de euros novas inversións no Chuve na área do Meixoeiro, como saben, na área de masilofacial. Ademais que amplíase a área de oncoloxía do Cunqueiro. Cunqueiro, un hospital que, gracias á valentía da Xunta, fíxose aquí na cidade de Vigo, e non frente a outros instrumentos que querían estipular a oposición. Gracias a esa valentía da Xunta temos hoxe un hospital puntero como é o Álvaro Cunqueiro, orgullosos que estamos del. E tamén vai se facer moitas inversións en saúde mental, que é unha prioridade tamén para a Xunta de Galicia. Antes, cos gobernos anteriores non existía, agora coa Xunta de Galicia sí existe. Imos ter unha unidade de hospitalización infanto-juvenil, incremento progresivo de camas, e además esa rede de psicólogos clínicos en centros de saúde. Psicólogos clínicos en centros de saúde. Claro que non é suficiente, sempre hai campo de mellora, pero como digo, o 70% do orzamento da Xunta adícase á sanidade, e o que non se pode confundir os cidadáns. Por un pico de traballo, claro que non un problema estrutural, é un problema coyuntural, e a Xunta anticípase. Hai unha xestión da presión asistencial con un plan de inverno do Servizo Galego de Saúde, plan de contingencia en todos os hospitais, refórzanse as urxencias e se habilitan espacios extraordinarios cando é preciso, 245 camas adicionais, como xa mencionei anteriormente, e incluso reprogramanse aquelas cirurxías que non son urxentes e prioritarias. Si hai un plan de contingencia estipulado, entón non estamos ante un colapso. Estamos ante unha planificación e unha anticipación por parte da Xunta que si responde ante esta contingencia. E como digo, non podemos obviar que todo pode atenderse en Vigo con un hospital cunqueiro como Álvaro Cunqueiro, con máis de 4.000 cirurxías programadas, 10 máis cada día, 308% máis de probas diagnósticas, case o 94% máis de sesión de quimioterapia en adultos. E como tamén quero decir aquí, claro que hubo un colapso, e como digo, si houve unha planificación, unha previsión asistencial, pero que tamén hai que dicir é que o 98% das persoas que se atenderon estaban sen vacinar. Eu aquí animo a xente, alerto a que a xente se vacine, porque reduciríamos tamén esa atención das persoas. A vacinación tamén é prevenir, e iso tamén o quero facer aquí. E como digo, estos son os medios, pero si de salir para a segunda ronda, o problema que temos non en medios, que cada vez son máis, o estou dicindo, o reitero, senón que temos un problema de médicos que, como digo, de salir para a segunda ronda. Pois segunda ronda, Carmela, Vénega. Bueno, decir que non estamos ante un colapso, eu digo directamente que saíamos á rúa e preguntemos. Ou que vayamos a un centro de saúde, ou un PAC, ou a urxencias do Cunqueiro. Eu non vou a responder a eso. Porque, ademais, pareceme que os vigueses e as viguesas saben exactamente como está
a situación. Estamos ante un colapso, estamos ante un momento no que a sanidade pública non dá máis, e isto non é ni máis ni menos que froito dos 16 anos de recortes e privatización do Partido Popular. E eu pídolle a señora García que, por favor, que o Partido Popular deixe de culpar os doentes. Non é culpa de quen non se vacina, non é culpa de quen vai ao médico cada vez que ten unha doencia, non é culpa de ninguén que pide unha asistencia médica cando a precisa. A culpa é dos recortes e privatizacións e da falta de efectivos que hai na sanidade pública. E mire, nos di a señora García que os orzamentos da Xunta destinan o 70% do orzamento a sanidade e o 20% á área sanitaria de Vigo. Sabe onde vai a maioría do 20% que se destina á sanidade de Vigo? A pagar o canon, os 70 millóns de euros do canon do Álvaro Cunqueiro a unha empresa privada e a pagar os preto de 100 millóns de euros do novo contrato con Povisa. Que eso non dá asistencia de calidade, que eso garantiza unha asistencia de segunda para as persoas que teñen o seu médico en Povisa. Mira, aquí o que precisa a sanidade pública galega é un plan de choque para reforzar a atención primaria, que é a porta de entrada á sanidade. Non é normal que cada vez que alguén se tope mal teña que esperar. É que eu o digo na rúa e repito cada vez, se antes da pandemia a calquera de nós temos que ir ao médico e nos din que temos que esperar máis de 10, 15, 20 días para que nos atenda un médico, a cidadanía monta en cólera. Agora é tan habitual que xa nos parece normal, e non é normal que tú teñas que esperar 15 días para que te vexa o teu médico de cabeceira. E iso é o primeiro que hai que tratar. Hai que facer un plan de choque que reverta os recortes do PP desde 2009, que supoñen unha perda acumulada de nada menos de 1.650 millóns de euros. Hai que destinar o 25% dese orzamento dos Sergas a atención primaria para reforzar non só os médicos de cabeceira, sino crear novas especialidades como psicólogos clínicos, que son o 30% dos doentes que entran nos centros de saúde o que requiren é atención para a súa saúde mental. E hai que acabar, e iso é fundamental, coa precariedade e o maltrato aos profesionais sanitarios, porque iso fai que se vayan. É dicir, falamos aquí, a lea esta sobre os MIR e demais, e remato xa, a cuestión é que ninguén quere ir á atención primaria porque están en unha situación precaria, totalmente precaria, con unha cantidade de doentes que son incapaces de atender e que acaban por marchar. E, sobre todo, convocar todas as prazas, porque o Sergas non o está facendo. En definitiva, eu creo que xa ninguén, salvo o Partido Popular, que insiste en facernos ver o que non é, nega a evidencia de que os recortes na sanidade pública galega están levando a sanidade pública ao colapso. E iso hai que revertelo xa. Elena, PSDG. A ver, señora García, eu creo que vive nun mundo feliz e eu vou aproveitar solamente para recordarlle varios titulares de medios de comunicación. Vounos ler en castelán tal e como están. Médicos de urgencia reclaman máis personal para evitar el colapso. Hospitales bajo presión con varias urgencias en colapso. Las urgencias mantienen en tensión los hospitales que reprograman operaciones. La tormenta perfecta en urgencias. Esperas en primaria y alta ocupación. Los jefes de urgencia se rebelan ante el riesgo de colapso y piden más personal. Y así puedo seguir hasta o siguiente programa, si quere. Por lo tanto, esta é unha realidade que, se non a queren ver, me preocupa moitísimo, porque eso significa que non lle van a por solución. E iso é o máis grave, porque para poder por solución a algo, o primeiro que hai que facer é atender a realidade e vostede a está negando aquí. E, por suposto, me preocupa moitísimo
que culpabilice os enfermos, porque iso é gravísimo. Sí que o dixo aquí, sí que o dixo aquí. Sí que o dixo aquí. A culpa de quen non se A vacina. culpa é de quen non se vacina. Por favor, hai moita xente que tuvo que ir a urxencias, ademais, sin que fora un problema vinculado ca vacinación. Pero, por favor, non culpabilicemos os enfermos. E usted se equivocou dando un dato que eu entendo que calquero nos podemos equivocar e non yo reprocho. A sanidade non é o 70%. No, 6.000 euros non son... 6.000 millóns. 6.000 millóns, perdón, non é o 70%, e non é o que é. Pero vamos a ver, hai dous temas claros. Primeiro, calquer comunidade autónoma, os maiores orzamentos son en sanidade e dependencia, punto. Galicia non é ningunha excepción, pero lle vou dar un dato. Galicia é unha das comunidades autónomas que menos inviste en atención primaria, un 11,8% por baixo da media estatal. Lle dou un exemplo, donde goberna o Partido Popular, Andalucía, 17,5%, si quere polo. Pero tamén lle digo, Galicia temos 5,13 enfermeiras por cada 1.000 habitantes, a media do Estado 6,28. Esta é a realidade e non falemos xa de médicos, porque xa sei que me vai a sacar o tema dos MIR, pero lle vou a dicir dúas cousas. Quen é o responsable de que os MIR foran cara abaixo é o Partido Popular cando gobernaba Mariano Rajoy. E lle pido que comprobe o incremento de MIR desde que está Pedro Sánchez no goberno de España, que o 49% e seguirá incrementando. Polo tanto, non busque culpabilidade en que non a ten e busque a resposta na súa casa. E cando eu falaba de que faltaban infraestructuras, me estaba referindo a que sempre dixemos que o Cunqueiro efectivamente costara 470 millóns de euros máis e era máis pequeno. E agora nos din que hai que ampliar urxencias. Pero a ver, se o acaba de reconocer o conselleiro, reconozco usted tamén aquí que urxencias se quedou pequeno, polo tanto, sí que temos problema tamén de infraestructuras dese tipo e non me estaba referindo eu a tecnoloxía ao que vostede fixo aquí mención. Pero eu solamente lle digo unha cousa, que mientras non señamos capaces de entender o que pasa, non vamos a ser capaces de dar unha resposta. Eu, se quere, facemos unha proba, sacamos aquí os móviles e o reto a que os 4 que estemos aquí, que seguramente temos a aplicación do Sergas, saquemos os móviles aquí e solicitemos unha cita para atención no noso centro de saúde a ver o que pasa. E iso é o que ven os ciudadanos. Remate, por Polo favor. tanto, señora García, estamos ante un tema moi serio, porque efectivamente Inda van a conseguir, a Xunta de Galicia, inda van a conseguir que os médicos se saturen tanto, que se vayan para outra comunidade autónoma e inda encima quedemos peor do que estemos. Polo tanto, póñanse as pilas e den resposta a algo que todos queremos moito, que é a nosa saúde. Patricia Pepe, para finalizar. Mire, vaya por dante que eu non estou culpabilizando a nada, a ninguén, só din un dato. O 98% das persoas que se atenderon en urxencias non estaban vacinados. Eu non estou culpabilizando a ninguén, estou dando un dato porque para analizar e actuar hai que ser consecuente co que está pasando. E sabendo iso, teremos que reforzar as campañas de prevención. Eu só din un dato para actuar, para poder actuar hai que analizar. E por iso arrosei este dato. Ben, como ben dicen, focalizaron as súas intervencións máis nos médicos, a escasez de médicos, que nos medios. Están a falar do Cunqueiro, un hospital de primeira a nivel España e a nivel europeo. Están falando dun sobrecoste. Miren, eu vou pinchar este globo porque sae continuo. Fomos moi valentes en facer o Cunqueiro, cun modelo que naquel momento, no ano 2009, non pode cuestionarse agora. Non había cartos, a colaboración público-privada era necesaria. Senón, a día de hoxe non teríamos o Cunqueiro. Sabe perfectamente que había unha alternativa. Se me deixan falar e aclaralo para que o que me se están escoitando podan entender, porque vou intentar ser moi didáctica. 166 millóns de sobrecuste. É o que din en 20 anos.
Se regularizamos ese valor, a día de hoxe serían 120 millóns de euros. Ese valor... Con déixeme falar, por favor, está no Tribunal de Contas. Con 120 millóns de euros, 470 parecelles moito. No Consello de Contas, 120 non no millóns de Tribunal. euros. 470. De sobrecuste. 120 millóns de euros, que son o valor actual desos 166 millóns a 20 anos que fala o Tribunal de Contas para facer un hospital de primeira. E parecelles moito ou pouco 4.000 millóns de euros que regala o goberno a Cataluña? Home, por favor, por favor. Vamos a ter que te réplica, 100 millóns de euros. Non hai tempo, vamos. Necesitamos Mire, outro programa, entón. Mire, a Xunta preocúpase da educación, da sanidade, Eso obriga, da Patricia. política social. Devolvan as as competencias, devolvan as as grandes obras que se competencias. fixeron en Vigo de colexios, de centros primarios, o PAC, os pabellóns, o deporte, a cultura, o fai a Xunta. Esas grandes obras as fai a Xunta. Que fai o Concello de Vigo? Pero non ten Home, por competencias. favor. No, ahora ten non médicos o apropiase Concello de... da depuradora, apropiarase da Home, estación. mira, da depuradora non me fale miña que nai. a depuradora se fixo sendo Que eu fai- que ministra fai Vigo? e conseguín que tuvera... Anunciar grandes obras, El Duallen, Cesario Vázquez, Orillamar, Pabellón de Travesas, obras que aparecen e desaparecen nos orzamentos. Eso que fai o Concello de Vigo de continuo. falando Eu de- levo, de Deme eu unha analizo cosa, sanidade, sanitarios. señora García, Os estamos orzamentos. falando, Continuo coa sanidade. de sanidade. Continuo coa E por sanidade favor, lle e pido co que que dé está a facer a resposta Xunta. ao que Mire, dixemos, temos tanto un gran- BNG como temos Partido un Socialista. Continúo, por favor, señora Espinosa, continúo. Temos un grave problema de listas de espera que vense agravada. Por que? A señora ministra ten a todos os sanitarios na rúa. No. Co estatuto, coa reforma do estatuto No. marco, Ten a miña parte nai, algún ten sindicato. Mire, os sindicatos hasta queren un estatuto Algún propio. sindicato, Todos algún os médicos na rúa, nas algún folgas. sindicato, Cando a señora señora ministra García. antes iba coa pancarta, Dios mío. na Señor primeira na fila, ora está tendo a todos de uñas. Mira, todos solo os una sanitarios de pregunta. uñas. No, solo para que me colapsados, expliques amplíanse eso. a listas. No, yo tamén lle Porque quero hasta facer ahora unha- A ver. Non me deixan falar, No. eu pedí, A ver, por espera, favor, que nos queda un minuto de programa, o sea. Eu non lles quero interrumpín, solo eu quero non que lles me interrumpín, aclares pido que a por tua favor intervención. respeten o miña quenda. Sí, pero que Non quero- lles interrumpín, por favor respeten a Ata miña agora non quenda. había lista, É un tema de Lagarda. educación. Sí, pero era- simplemente que que non me estás dando interrumpan, unhas por cousas que favor. quero que me aclares. Eu solamente quero eu anotarei. Se queren despois, se nos permite o No, no, es que moderador, non podo porque o programa ten unha que duración X, que non non me pode deixan falar. ampliarse. 30 segundos e rematamos, Unilateralmente Patricia. decidiu reformar o sistema marco sin atender as necesidades do sector. En folga, retrásase a listas Non de se preocupe esperas. que vamos a verlo E ademais, no pleno próximo, vamos ver. A problemática do MIR este sábado, unha improvisación continua, listas de esperas, listas provisionales publicadas fora de Señora prazo. García, Home, por responda favor, aos non hai colapsos de médicos, urxencias, non hai médicos, responda aos colapsos de aínda así a urxencias. creatividade da atención primaria, do conselleiro, por favor, non poden obviar o que está a facer o conselleiro nos últimos anos. Incremento 60 pediatras, 178 postos novos de familia. Está intentando ofrecerlle aos MIR un contrato de 3 anos, porque non hai médicos colapsados. Que ten unha sentencia en contra. É responsabilidade do Ministerio O de non Sanidade. hai médicos xa non cola, E non cola tampouco de Rajoy. Onde vai Rajoy? Sánchez canto leva gobernando que arranse, que poña unha ministra da súa cor, se non confía na señora ministra de Podemos. Non está arransando a señora ministra actual de Sanidade. Cantos ministros de Sanidade levamos se non son capaces de arransar este problema de raíz? Non hai médicos, non hai médicos. Creatividade por parte da Xunta. No, es que máis médicos de primaria, máis contratos, reforza de urxencias, eso que está a facer a Xunta con creatividade. Con creatividade, cos médicos que ten, non queremos creatividade, queremos orzamento. Os médicos que ten facer creatividade para retelos e poder atender aos cidadáns, mentras a ministra ten a todo o persoal sanitario na rúa, que arranse o señor Sánchez que é a súa competencia. Ata aquí, porque xa estamos fora de tempo, xa me está tirando a min das orellas dende a parte técnica. Patricia, Elena, Carmela, grazas ás tres, un placer. Gracias. Ata a próxima, e a vindeira semana máis Vigo Debate aquí en Televigo. Os vemos, adeus. Gracias.